aquí que tamén non tendes aí na Biblia. O conto de Garabanciño. Porque o conto de Garabanciño era un conto que me contaba a miña avoa cando era super pequena. Tan pequena como un garabanzo. Como o garabanciño que anda por aí que estaba comendo antes. Ali, aquel garabanciño. Pois era así pequena, esa miña avoa me estaba contando esta historia. Así que como me gustou tanto este conto, decidí escribirlo a man. E mandalo a Calatraca, a esta fábrica de contos. E esta fábrica de contos gustoulle tanto a miña historia, a historia que eu escribín, que decidiu convertilo nun conto. E falou con Marc, e Marc fixo todas as ilustracións que aparecen aquí dentro. Agora falamos de eso. Ui, pero Garabanciño, espera, porque Garabanciño era para que vos quedaras pagarles un aí, así de pequeño. O que pasa que si conto con este, non vedes nada, os maiores por aí atrás, E os pequenos, bueno, os pequenos non, que sai aquí diante tampouco vedes moito, non? A ver se podo amañar. Ti sí, por suerte, claro, que estás en primeira fila. Ves como dicía que era guai sentarse aquí diante? Mira, vamos a coller este, que este non veis. Hay millones de libros, porque hay millones de páginas. Uy, ya verás. Siempre que saco este conto y dice, uy, eso no es muy longo. ¿Estás preparado? Sí. Y dices, es que me enrollará, ¿no? Que se me enrollando. Hay una más. Ahí no sé qué pintar. ¿Qué ¿Qué voy a pintar? Sí. Hay una más. Como os chivos. A ilustración que tendes aí na aula hai os chivos chivóns. Empezamos entón, ¿no? Tienes que preparar que non tengo brazos cruzados. Veña, va. Empezamos o conto. Vale? Para que Mac empece a contar. Había unha vez unha casa. Vamos a empezar por o principio. Unha casa, Mac, por favor. Una casa. Mira que de uso luego queda para vos aula, Está torcida. Mac, unha casa normal e corriente, non unha casa así toda torcida. Está no monte. Solucionou ben, non? Sí. Pois había unha vez unha casa. Naquela casa vivía un señor e unha señora, porque este é un conto tradicional que me contaba a miña avoa, era así e eu conto sempre igual. Vivía un señor e unha señora. Aquel señor e aquela señora tiñan moitas ganas de ter un fillo ou unha filla. O desexaron con todas as súas forzas. E un día, casi como por arte de magia, tiveron un fillo tan pequeniño como a un garabanzo. Así que decidiron chamalo Garabanciño. Fácil, ¿no? ¿Por qué no le llamaban Garabanciño? Pois non o sei, porque garbanzo galego Garabanciño. Garabanciño porque era moi pequeno, supoño. Pois, un día, a nai de Garabanciño e máis Garabanciño estaban na casa. E o pai subía arriba por cerquinha do aeroporto, porque estaba amañando ben o bosque para cando viñera o verán non houbese ni un só incendio. Mentras o pai de Garabanciño estaba a traballar no bosque, Garabanciño e a súa nai que estaban na casa estaban a facer o xantar. Ui, Garabanciño xa tiña moita fame. E aquel xantar, tiña unha pinta fabulosa. Xa casi estaba rematado. Pero entón a nai decatouse de que lle faltaba un pouquiño de azafrán para que aquela comida estivera rica como as comidas que fan as mamás. Tamén os papás, E as abosas e as avós. Pero neste caso era a comida da mamá. E os tíos e as tías, e os irmáns tamén. Garabanciño, en canto mirou que a súa nai estaba na cociña e non podía parar de facer o xantar se non podía queimarse, e deuse conta de que lle faltaba o azafrán, entón Garabanciño dixo que quería ir, a tenda a mercar un pouco de azafrán.
chorraba. A nai dixolle que non podía ser, que ele era todavía moi pequeno. E se ia el só ata lá, ata o centro, ata a tenda, polo camiño, a xente, como era tan pequeno, non o miraría e o poderían. Entón Garavanciño díxolle que tiña unha idea. Iría todo o camiño, dende a casa ata a tenda, cantando unha canción. E así a xente o podería escoitar e non pasaría nada. Coñécela. Como é? Recordámola xuntos. Era así, mira, a ver se recordo eu, Era pachín, pachán, pachón, moito coidado co que facedes. Pachín, pachán, pachón, a Garavanciño non pisedes. Témola? Sí? Axudadesme? La tenemos en el libro. Que ben. Ensayámola, a de 3. Unha, 2, 3. Como era? Pachín, pachán, pachón, moito coidado co que facedes. Pachín, pachán, pachón, a Garavanciño non pisedes. Garavanciño. Garavanciño moi contento. Despois de que a nai lle escoitara a canción e lle deixara ir só por primeira vez a tenda, colleu a moeda e marchou á tenda, ali abaixo, o porto de Bouzas, donde hai un colmado pequeniño. Baixou ata ali, cantando todo o raro, pola costa abaixo, aquela canción que dicía pachín, pachán, pachón, moito coidado co que facedes. Pachín, pachán, pachón, a Garavanciño non pisedes. Creo que la manera se le puede caer. Que va, lembran que las de facer tamén ese recado, que levaban moeda agarrada na man, non se lle caía nin por casualidade. O que pasa é que tiña un problema, tiña que cantar máis alto, porque senón a xente non o escoitaba, e se non o escoitaba poderían pisar. ¿Cómo va a llegar a los Ai, non te preocupes, eso ven despois. Primeiro vamos a chegar a tenda, que ainda non podemos chegar porque cantamos moi baixinho. Cantamos un pouco máis alto, me acompañades? Pachín, pachán, pachón, moito coidado co que facedes. Pachín, pachán, pachón, a Garavanciño non pisedes. Garavanciño conseguiu así chegar a tenda. Achegou o mostrador e dixo: señor tendeiro, por favor, deme un poquinho de azafrán. E non lle fixo un caso. Garavanciño berrou un pouco máis alto agora: señor tendeiro, por favor, deme un poquinho de azafrán. O señor tendeiro agora escoitou algo, así que mirou, e como non viu a ninguén, Garavanciño entón púxose nos bicos dos pés, nas puntiñas, estirouse todo e berrou máis